Moi boa noite a todas e a todos. Aquí estamos un día máis na Liga Llogueser Madia Levo. Hoxe xa sexta xornada. Xa imos pola sexta, así que xa imos avanzando nesta liga. Hoxe hai algunha novidade que imos contar a continuación. Temos aí por aí xente no chat, xa xente que hoxe chegou. Moi ben, boa noite, Taco. Moi ben, Pablo tamén anda por aí. Boa noite aos dous e a toda a xente que está entrando, un pouquiño a pouco, como sempre, 8 da tarde. Pois iso, imos facer o que facemos sempre antes de comezar, coa primeira partida. Hoxe temos aquí, dedicámoslle o directo a un compositor que naceu o 29 de febreiro, un día un pouquiño raro, porque o 29 de febreiro non é habitual. Joaquino Rossini, ese vai ser o noso acompañante ao longo do directo de hoxe. Temos aquí, aí quitamos o Joaquino Rossini, que naceu 29 de febreiro de 1792 e morreu en 1868, famoso compositor de Il Barbiere di Siviglia. Ben, tamén anda por aí Dani, benvido Dani. Dani, hoxe no ordenador, o sea, así que hoxe ven Dani ben armado. 8 millóns de móvil non te vai parar. O sea, estamos aquí con primeiro día do ordenador. 8 millóns de móvil, sí, é mellor, máis seguro. Tamén anda por aquí Ampefi. Boa tarde, si estou, perfecto, moi ben. Pois fenomenal, alégrome moito de que andedes por aí todos. É fantástico, e así ten sentido tamén facer isto, cando estades por aí. Bueno, imos facer como sempre, comparto o enlace para quen queira unirse. Aquí, xa sabedes, sempre digo o mesmo, cada un que faga como prefira, aquí ninguén se le obriga a nada, faltaría máis, é unha opción que se pon por aí. Se alguén quere entrar, pois fantástico, se preferides estar no chat, pois igual de fantástico, sin ningún tipo de compromiso, faltaría máis. Bueno, imos facer como sempre, basamos a clasificación e miramos esa novidade que imos engadir esta xornada. Vamos compartir a pantalla. Sí, a ver, teño por aquí varias cousas, e como teño tantas cousas, xa teño demasiadas. Vale, aí temos... Ben. Vale, a clasificación actual, despois das 5 primeiras xornadas, encabeza Pablo Rodríguez Vila con 313 puntos, segundo Dani Conde Guezeta con 270, Ampefi 266, vai de terceiro, Sorse 71, Iago Gordillo 60, Dranciño 20, Dos do Rei 15, Taco 15. Son os 8 primeiros, despois ven José LV, que xogou outro día, leva 10 puntos, e Vainilla 2 puntos. Son total as 10 persoas que participaron algunha vez ou que puntuaron, mellor dito, nalgúna das partidas xogadas ata o momento. Así que esa clasificación, imos ver que pasa hoxe, imos ver como cambia, como se moven esas puntuacións e eses postos na clasificación xeral. Que outra cousa querían comentar? Bueno, pois que imos facer, como sempre, facemos a primeira partida, xa está elixido o mapa, na segunda, a persoa que gaña a primeira elixe o mapa para xogar esa segunda partida, e despois a partir da terceira, pois faremos por sorteo. Temos aquí unha nova ruleta, unha cousa nova, que é esta, cos mapas, non con todos os mapas, senón con unha selección dos mapas, e miraremos por aí. Pero creo que está por aquí Dani. Aí está Dani, que por primeira vez que hoxe ven equipado. Que tal, Dani, como estás? A ver, escoitaseme, que é a primeira vez que enchufo isto así. Perfectamente, escoitaseche, pero perfectamente, moi boa calidade de son, así que perfecto. E aí máis A ver tamén, moi ben. Darite seguido pola aplicación por Streamlabs, sí. Sí. Que será mellor? Sí, quizás por aquí o podes seguir, non o sei. Bueno, vou probando. Si teño o chat dun lado e intento seguirte polo outro. Para que non se acople o sonido, máis que nada. Claro. Aí non hai problema, non? De momento está escoitándose perfecto, non hai acople de nada. Perfecto, genial. Moi ben, non sei se aí vai entrar en máis. Escoitase ben tamén di por aí polo chat, así que escoitase perfectamente. Moi ben. Pois nada, esta é a ruleta que imos utilizar a partir da terceira partida. Esa a de 40 puntos, tamén vai ser con esta, e as seguintes que nos dea tempo a facer.
Bueno, por aquí tamén está Pablo. Oi, o que me estaba estirando, déixeme estirarme tranquilo. Pilleite aí, Pusen o foco, realización, por favor. Moi ben, que tal? Aquí, tirando. Quen é o que teño arriba? É Dani. Hola. Dani, hoxe temos a Dani, que hoxe, como ven, está aí no ordenador, pois así máis fácil. No móvil é complicado. Mira que isto despista máis, No, xa vexo. A ver que tal, se non tempo de volver ao móvil sempre teño. Pois, exactamente, o camiño de volta tamén o tes. Vale, pois imos empezar co primeiro mapa que, como puxen aí na rede en Twitter, puxen antes que vai ser o de bares, cafeterías. Estiven ampliando mapas até en 100 bares, cafeterías, restaurantes. Espero que non se haya ningún repetido dos que saíron de outras veces, a ver como vai a cousa. Así que vamos compartir a pantalla de GeoGuessr. Quitamos esta, compartimos aquí, compartir esta, vale. Aquí xa temos configurado, un 20, 80 segundos de sempre. Imos co código, e o código no chat. Aí vai, foi aí, creo, non? Sí. Está un pouco lioso a veces o dos códigos que aquí vou quitar os anteriores porque me quedan aí guardados os dos outros días e depois é un lío. Pero, bueno, creo que ese é o código correcto. Tamén vai por YouTube. Pois alguén está en YouTube tamén pode xogar. Moi ben, aí entra o Dani. Vamos dar un pouco de tempo a xente que entra, porque creo que hai máis xente máis. Ampef e Taco que tamén está en clasificación, xogou creo que a primeira xornada, ten 15 puntos, e agora acaba de entrar Pablo, así que os 4 que estades xa xogastes alguna vez, xa estades na clasificación. Creo que somos os que estamos. Así que, non habendo máis xente, imos empezar. Se estades preparadas para empezar, pois dámoslle. Xa digo, son interiores de bares, interior, como aquela vez que xogamos non sei se foi na xornada 4, creo que foi. Arrancamos. Hostia, este non é o que estaba en Twitter. Este creo que saiu, pero outra vez. Ou non sei, como fago mapas, non sei se é... Eu creo que saiu, porque me soa a camiseta esa. Sí, pode ser que saíra, mira, pois hai un repetido, creo. Así que agora... De onde era? A memoria. A Pepe que daba aí desesa boa sorte no chat. Vamos quitarlo de... Aproveitamos para... Dani caeu aí do directo, quedou aí como bloqueado. Taco xa marcou o sitio que el considera que debe ser este bar, cafetería. Últimos segundos. Colgouse a Dani Odra. Estábamos en Santiago, ¿no? En Compostela. Está por aí Dani, que ahora do acceso aí. Era Santiago de Compostela, así que xa hai outro día esta ubicación neste bar. Pode estar Dani aí, que lle quedou bloqueada de antes. A ver agora, que se me quedou colgado o aparato este. O aparato, bueno. Ves, ao final é mellor estar no móvil, eu xa sabía. Eu xa te dixen, pero non faz caso. Xa dixo o Pablo. Eu estive en un sitio similar, pero non me din nada as sillas. Sí, hai que buscar pistas aí, a veces non é fácil, non? Xa hai algún cartel, algún letreiro, pero hai que buscar como se poida. Bueno, Ampefi en cabeza, primeiro, Taco segundo, Pablo e Dani. Imos coa segunda ubicación deste primeiro mapa do día. Este xa sí que non saiu, Este non saiu, non? Sí, este non me soa que saíra, a verdade.
Hai un apalpador por aí, pero non nos dá moita pista. Hai un apalpador, sí, mira, sí, aí, é verdad. Sí, non sabemos se iso pode indicar algo ou non. Porque pode estar en calquera parte de Galicia, certo. Podedes movervos por aquí, polo bar. Bueno, de sobrado non vayas tampouco. Así que a veces aí se encontran pistas. Desnúdate. Estou aí xoando. Sí, yo miré a María. Vamos a ver. 30 segundiños. 30 segundos. A ver onde era isto. Marcando aí nos últimos segundos. Pois que seguimos en Santiago, Compostela, non? Compostela, restaurante Orixe, cociñeros labregos, cociña galega. Eu penso que está cerca da librería que saiu outro día. Sí, a que miramos outro día. Pode ser. Sí, a Lilith esta, no, Lilith, sí. A zona sonaba, pero non supe acertarlle. Bueno, pero foste bastante próximos todos. Santiago, todos en Compostela. Ninguén se saiu da cidade. Así que estamos aí. Podía sair do bar, entón era fácil que había un cartel por aí de Compostela. Claro. Moi ben, pois Ampé Física aí de primeiro, Taco segundo, Pablo, Dani, como estaba antes, non houve moitos cambios. Terceiro bar, sí, bar. Que bar este? A mellor de sido unha vez. Eu xa vos... Home, quizás sí. A min sóname de algo, non sei de que. De que pode ser? Sen dicir nada. Eu creo que algún vez tomei licor aquí. Sí. O caso de encontralo. Espera que vou de listo e depois igual non o encontro. O dono do sitio coñeceu ben. A máis chamas igual que a min. Compañeiro de clase e chamámonos igual. Así que na mesma clase o mesmo nome, co mesmo apelido. Espérate que non o topo. Se Mallalevo, sí. Tranquilo, que eu tampouco. Mallalevo, hai un Mallalevo aquí en Vilagracía, un bar que se chama Mallalevo, eso sí. Mi madriña vai pila de bares que hai. Sí, é verdade que por bares... Se houvese fotos interiores... Se houvese fotos en todos os bares... Tanto máis amplío, máis bares salen. Sí, tamén é certo. Bueno, pois eu tiro aí. A ver... Hostia. Bueno, estábamos en... Era Ourense. Ourense era Auriense, non? Era Ourense, era. Auriense. Pois aí é un bar coñecido non somente por reservar, tamén porque, bueno, concertos e actuacións e así. A Praza do Correxidor aquí na zona bella de Ourense. Madre mía, eu quixen poñer o Avante en Santiago. Bueno, o rollo... É un rollo parecido, verdad? Xuro que eu saín fora e digo, isto é o Avante. Pues, a estética tamén. Madre mía, que desastre. Bueno, e Dani colleu o terceiro posto, Pablo cuarto, os primeiros e segundos siguen igual que antes. Así que continuamos. Penúltimo sitio. Penúltimo bar. Esta é nova, porque esta ainda puse en Ose, onte, foi das que engadín o mapa, así que non saiu seguro. Tengo decoración aí curiosa tamén, no teito. Adiós. Adiós. Unha bicicleta ali.
Moi boas tamén a Luz de Tea, e antes moi boas tamén a Recuncho, que estaba por aí. E Luz de Tea tamén, pois benvidas a Liga de Llogueser, onde nos juntamos todos do Llogueser. Últimos segundos desta. Este mapa é complicado, Só sei que era unha pulpería, pero non sei moito máis. Toma aí. Bueno, nin tan mal. Era Lugo. Era en Lugo. Quédeme cerca da casa, a min. Sí. Pulpería aquí. Pulpería Baco ou algo así, puña fora na... Poña Baco, é verdade. Si as letras ao revés parece poña Baco, así como imitando letras gregas, non? Parecía. Moi ben. Así que Lugo. Moi ben. Ampefi sigue en cabeza. Dani ahora vai de segundo. Subiches aí, coiches ese posto. Pablo terceiro, Taco cuarto. Bueno, vais a decidir aquí na última, ainda que Ampefi leva vantaxe. E iso que non pode xogar a primeira, Pois mira, pois entón aí influiu, claro, os tres. Se fose así. Outra nova. Tamén é nova. Isto debe ser Ourense. Sí, verdad? Eu creo que sí. Nunca sabemos cando Ourense, pero sí que sabemos cando non é Ourense. Parece que se pode sair fora da sensación, así que... A ver onde se pode ir. Aí tomo o café moitas veces, que as túas mañás. Canto saberá así en Galicia como deste estilo? A chea deles, Ali co temón e tal. Bueno, mira, moi ben, estabades aí, exacto, na Illa da Arousa. Era na illa este restaurante Enos, Illa da Arousa. Moi ben, Ampefi primeiro, Pablo segundo, Dani terceiro, Taco cuarto. Foi así como quedastes. Bueno, Ampefi estaba aquí máis cerquina de todos. Pablo, Taco e Dani fuches a Vila García. Bueno, estabades na zona. Moi ben, pois somos a puntuación, son 20 puntos para Ampefi, 286, Pablo suma 10, son 323, Dani 5, 275 e un punto tamén para Taco, que son 16. Ben, perfecto. Pois como Ampefi gañou esta primeira partida, como facemos sempre, Ampefi decide o mapa da segunda, a ver con que nos sorprende Ampefi, a ver onde nos manda, a que sitio nos manda, o fácil ou difícil. Está pensando Ampefi. Xa sabes, toda Galiza, non? Me imagino que os xa sabes de Ampefi, como interpretamos os xa sabes de Ampefi? O fácil, joder. Moi ben, pois entón, aí Ampefi vai buscando sempre aí a complicación, ¿no? Cambiamos o mapa e buscamos o de toda Galiza. Toda Galiza, que teño por aquí, toda Galiza. Vale, ben, entrou Iago. Moi ben, tamén quero xogar Iago. Iago tamén está na clasificación, tamén sumou puntos nalgúna xornada que xogou. Vale, toda Galiza. Moi ben. Pode ser de calquera sitio de Galicia dentro do territorio, xa sabedes. Urbano, rural, aleatorio completamente. Son moitas ubicacións. Vale, Ampefi, Taco, Dani, Pablo e Iago. Pois empezamos. Segunda partida de hoxe. Empeza por rural. Non me diga nada. Un campo de millo. E ahora, para que lado vamos? Para izquierda ou para dereita? Aí está a decisión. Sempre para a esquerda, Dani, sempre para a esquerda. Sí, sí. Así nos vai. Exactamente. Iríamos á esquerda, pero non sei onde imos.
Madre mía. Eu encontrei un cartel, pero como se non encontrara nada. Sí, eu tamén. E a Pefi fará os 5.000, non te lo pierdas. A ver que falla en Pefi. Eu que sei, tío, está imposible. Aquí hai outro cartel, Sí, pon o mismo. Cima de Vila. Bueno, cima de Vila hai algún por aquí cerca. Sí, en Ourense tamén. Eu que sei. Bueno, eu vou tirar para a casa, onde vai? Aquí vai ser un pouco Hai chou. triple, a ver se cuadra, pero... A casa. Hostia. Aí non me Pois equivoco. aí, no centro. Pois mira, pois San Pefe tamén é o que máis se acercou. En certa distancia. Isto é... Que concello este? Aquí mirando o concello... Santiso, moi no centro, Melide, Santiso, nesa zona centro de Galicia, centro norte de Galicia. Non era nada fácil, así que en Pefi, pois, en cabeza, o máis próximo, Pablo, Dani, Taco, Iago. Vale, imos ver se a segunda é un poquinho máis fácil que esta. Bueno, por lo menos xa hai vida. Se hai algo máis de casas, non? Algo máis hai por aí, pode haber. Sí, hai vida, pero esperanza, non sei. Camiño de cabras. Un camiño complicado, sí. Miña nai querida. A ver. Canalones. Este sí que va a ir 8 de todo. Non encontro nada. No. Hostia. Sería un camiño sen salida, non é nada. O sea que parecía máis fácil, pero non melloramos nada con o anterior. Espera. Va, venga. Celebran o San Xoán, se credes a pista. Ah, mira, pois... no interior hai menos San Xoán na costa, pero non se aprecia moita costa aí. Eco tamén se perdeu nun camiño aí. Máis costas, non tiña sentido. Ao final, a pista esa era boa, do San Xoán. Pues mira, pensei nun furancho que había en Gondomar que me sonaba as rúas así estreitas dunha aldea. Anda, pois Que mira. depois non tiña nada que ver, era concello de Gondomar tamén, pero non era ni cerca. Pois Iago Gordillo xa chegouse moitísimo, porque está aí ao lado, non? Iago, nesta ronda, Iago, Pablo, Dani, Ampefi, Taco. Na que se quedou en Seral, Pablo vai de líder. Despois Iago, Ampefi, Dani, Taco. Pois esta cousa moi interesante. Mira, Iago di que topou un cartel co concello. Topou un cartel con Concello. E Ampefi viu un cartel de Peiteiros no último segundo. Non lle deu tempo. Tampouco hai Ampefi. Vale, terceira. Ole, viva! Viva los eucaliptos, ¿no? Viva! Eucalipto está pola miña zona. Es de la bahía de Vigo. Exactamente, ten que ser. Hai que levar aquí a presidenta para que disfrute, que goce do bonito de Galicia. Bueno, aquí hai unha vila, Igual con algo de sorte podía ter un cartel para entrar. Ui. Ostras, unha estrada ben estreitiña por aquí. Esta sí que no tengo bajo. Hai un cartel de que hai corzos. Bueno. Está moi despexado, isto ten que ser para o sur. Sí, mas eucaliptos hai máis unhas zonas que noutras, non? Eucalipto, ainda que os hai por moitas partes de Galicia e con máis concentración nunhas provincias que noutras. Bueno, aquí ahora está nublado, está un pouco rarete. É contradictorio, non? Sí, estaba todo despexado, ahora está todo mariña lucense. Tío, non tengo ni idea. A pila de vacas que hai aquí. Eu vou saber a provincia, polo menos. Sí, a provincia teño. Ahora ven o sitio. O sitio... Había un cartel, pero víase borroso. Ostras, Oh, Dios, nin a provincia, acertero. Non era, Non poño Deputación de Pontevedra, a carretera. De P, eu atopei de P, pensei que era a Diputación de Pontevedra.
Pois non, DP, non sei que significa as iniciais, pero aparece aí na estrada, DP. Aquí, isto que concello, tamén? Bueno, aquí na Costa da Morte, isto... Carballo, pertence a Carballo. Así que, bueno, aquí sí que quedastes longe. Esta foi a... Despistou a todos, Ninguén contaba con que fose tan ao noroeste. Pablo sigue en cabeza, Iago segundo, Ampefi terceiro, Dani cuarto, Taco quinto. Quedan 2 sitios. DP. Así que DP... Deputación. De Deputación de Pontevedra. Claro, era... Ay, Dios, como me suena esto. A mí tamén me sona esto. Tío. Y esto, de eso. Isto sai diferente a outro. Ainda así. Claro, normal que me suene. O caso é... Que distancia soy? Non me acordo. Volver para atrás como os cangrixos. Si tedes aí a bandeiriña vale para iniciar, sabedes, Pois alguén está xogando, se lle dades a bandeira, volvedes ao inicio. E por aí Taco, a paisaxe foi moi sur de Ourense, dalle a ela a sensación de que pode ser por aí. Últimos segundos, penúltima. A ver, Un pouco chou, me va. pois sí que era certo, era por aí, ao final, xa, acabando Galicia, xa, por aí pola Gudiña, non? Na Gudiña, por aí fostes. Iago, claro, a rolda foi Dani primeiro, Iago segundo, Taco, e a clasificación total, Iago vai de primeiro, Dani, Pablo, Ampefi e Taco. O sea, Iago aí conseguiu a puntuación. Iago xa fixo este de puntos outro día. Sí, Iago cando quere, cando ven por aquí, ben preparado, Última. Está bonito tamén. Tamén, sí, que parece de antes, non? Hostia, mira o señor aí no coche. Aí ven o señor ocupando toda a estrada. Pero ahora xa son pistas de terra, ahora xa nin asfaltadas, macho. Si, a verdade que xa é un nivel superior este, non? Xa pasa por pistas de terra, que así non caben 2 coches. Bueno, pois hecho unha carretera. Hai unha granxa. Por aí. Eu creo que foi un polao que non era, Hombre, ali ao fondo vese como un stop, non? Pero... Ui, eu non o vi. Deben ir Ai, por outro por aí. lado. Wow. Pero que non hai nada. Non sei. Ainda non encontrei o asfalto. Sí. Sí, hai que ver por onde se mete o coche de Google, porque hai sitios xa non se conforma coas estradas comarcais. Ahora xa vai por pistas. Ni idea, 10 segundos, pois aquí a sorte vai dicir tamén esta partida. Eu, ante a duda, Lugo, sempre. Eu fui un pouco duña. Pois mira, sí, era a provincia da Coruña, no centro, que xa nos sitios así, bueno, quizáis non moi urbanos, non? Moi ben, como foi aí no final? Pois Iago primeiro, Pablo segundo, Dani terceiro, Ampefi e Taco quinto. Vale, pois bueno, esta partida sempre complicada neste mapa. Iago suma 20, pois tiña 60, xa ten 80. Moi ben, sumamos 20, sumamos 10 para Pablo, 333 puntos leva, Dani 5, 280 e Ampefi que suma un punto 287. Agora mesmo está a clasificación así: Pablo primeiro 333, Ampefi segundo 287, Dani terceiro 280. Eses son os 3 primeiros postos da clasificación. Vale, moi ben, pois o que imos facer agora é roleta
imos ver que mapas hai para a partida de no moving panning zooming, ou de non moverse. Así que tamén aquí, a ver, como saia un mapa destes, vai ser tamén moi un pouco show tamén. Spinner, vamos aquí, compartir. Con que fixeche a ruleta, David? Cunha aplicación que realmente está pensada para mestres, que se chama Tríptico, que te permite facer como actividades, xogos para aula, presentacións. Eu levo utilizando bastante tempo. E permite facer así cosas moi sinxelas, pues, ruletas, marcadores, xogos de unir, bueno, para utilizar sobre todo na pizarra, no cerrado digital. Bueno, imos darlle a ruleta a ver que sai. Ollo, a ver que mapa sai para xogar esa partida a difícil, non? A complicada de cada día. Mais que esta ainda. Ruleta. Escolas galegas. A ver que sai. Damos de voltas a ruleta. Lugares de Ourense. A ver. Escolas galegas. Bravo. Moi ben. Bravísimo. A ruleta, mirades para que valeu, Mira, bueno, é que eu estaba dicindo a Ampefi antes, mira, que Ampefi incluso acerta o que vai pasar. O sea, Ampefi, que pasa con Ampefi? Que cousa sabe Ampefi que non sabemos o resto, non? Sabe o que vai pasar, sabe os sitios. O da Ampefi é increíble, O sea, adivinha incluso o mapa que vai sair. Pois non cambiamos mapa. O que cambiamos é a configuración. Eso sí. Así que compartimos isto de antes. Mapa, configuración, non se pode desplazar non te podes facer panorámica, non podes facer zoom. Imagínate este mapa sin esa posibilidade. Así que hai un campo como se leu antes. Exactamente. O sai urbano ou senón. A ver se porta ben, non sai. A ver se esta vez si saíron as difíciles na partida anterior e agora dan algunha opción. Vale. Pero bueno, tal como é Galicia, eu penso que hai altas posibilidades de que nos saia un cacho de campo. Pero... Pode ser. Non me dio unha leira ou algo así. A ver. A ver. Bueno. Mira, falamos demasiado. Podía ser. Nin tan mal. Moi boas, Ninjun, que tal? Vale. Bueno, nin tan mal, certo. Algo é algo. Unha rotonda. Non me sona de nada, Sí, non sei. Hostia, ahora non sei se é a calle de arriba ou de abaixo. Quen dixo eso? De arriba de abaixo. Pero non dixo nada máis. Sin dar máis datos, que ese. Non será Ourense. Empezan as dúas por F, pero... non sei se é de arriba ou de abaixo. Joder. E agora? Pareces aforas de algo, pero que sí. Bueno, imos ver, a ver quen queda máis cerca deste sitio. Ollo que son 40 puntos, a partida esta dá moita puntuación. Así que en Vigo, moi ben, era Vigo. A rotonda esa é moi típica, moi mítica. Ampefi, moi ben, Ampefi. Eu porque había un toldo dunha tenda que poñía Vigo. Bueno, moi ben, pois 5.000 puntos para Dani e 5.000 puntos para Ampefi, empatados. Os dous acertaron o sitio. Pablo tamén quedastes aí, Pablo e Taco tamén en Vigo un poquinho máis afastados. Eu quería unha rotonda, a ver se había sorte, pero non. Moi boas, Farún, tamén anda por aí Farún. Ninjun, benvidos todos. Se queredes xogar, tamén xogade. Toma esta, a ver, ahora. Ostras, pero hai 3 carréis por aí. Bueno, será un carril lento, pero 3. Moito sol. Moito sol. Bus por aí a un lado, pero non sabemos que empresa é. Sí, pode ser de calquera sitio bus. Además, os buses móvense, non é unha boa pista, non? Pode haber buses por todas partes, de calquera compañía. Eu vou me poñer a analizar o tendido eléctrico. Sí, os expertos de Oguese por país o sacarían polo poste eléctrico, polo formato de poste eléctrico, por as liñas, por todos esos detalles.
Vamos probar. Estamos xogando a partida de que non se pode un mover, nin podemos facer panorámica, nin zoom. Co cal é unha foto fixa e hai que tratar de adivinar en que sitio de Galicia estamos. Ala foi. Complicada e difícil. Tamén, por ese motivo, tamén son dobre puntuación. Quen gañe, en lugar de 20 puntos, leva 40. Bueno, tiña ese aspecto de ser por aí, non? De... Oi, a 52, non? Sí, parecía a 52, eu pensei que era o pasar Berín. Claro, era despois de Berín, e antes en Alvarellos, antes de Berín, antes da baixada aquí. Eu pensei que era subindo para Agudiña, xa un pouco máis arriba. Despois, claro, sí. E aquí nas estivadas, non? Esta parte por aquí, antes Sí, de Berín. por aí debe ser estivada, non é iso menos. Eu traballei aí tamén en Berín, nunha escola, varios meses, hai 20 anos, non pasaron moitos anos. E facía todos os días ese trasecto de Ourense a Berín. Moi ben, pois Dani en cabeza, Ampefi segundo, Taco terceiro, Pablo cuarto. Esta está interesante. Está interesante, está a complicada. Agora, terceira, bueno, están sendo urbanas, mira, aquí parece algo que se pode ver aí, algo, non sei. Bueno. Decía Farón por aí subida para Dornelo, que lle parecía. Uf. Mi madriña. Algunhas cousas aí para observar, pero... Algún así, pero poucas. Por o tipo de casas, vamos... Vou tirar, pero sen moita confianza en mí mesmo. Polo tipo de casas, dice, madre mía. Sí. Polo colorido podía ser Rinlo, pero non vai ser Rinlo. Ah, mira, pues é verdade que hai casas aí de... esa combinación de cores, así. Non se ven os tellados. Bueno, os tellados... Recordeu a Quiroga, pero... Eu pola vía do tren, bueno... Que pola vía do tren e as casas... Claro. A vía do tren descarta en moitos sitios, non? Pero bueno, se verá, ahora noutra esquina. Ves. Era a provincia de Lugo, en que sitio de Lugo? Tiriz, Parga, a Pobra de Parga. Jodes de tren aí. Hai un tren aquí, estación de tren de Parga. Lugo. Forte. Hostes aí, bueno, sí, máis cerquiña. Foi Taco. De tren, en Foi Parga. Taco máis cercano, por eso Taco se colócase aí primeiro, porque chegouse bastante aquí. El marcou aquí en terceiro e era bastante cerca. Así que agora mesmo Taco en cabeza, Dani, segundo, Ampefi, terceiro, Pablo, cuarto. E estamos na ronda 3, quedan 2 sitios máis. A ver, que sitio é este? Cuarto sitio, hai unha vista ali ao fondo. Anda, mira que sitio, que vista. Non se pode ampliar, pero vese aí algo. Eu acerco a pantalla como se fose ver algo, sabes? Aproximándose. Xa que non se pode facer zoom, facemos zoom nos mesmos. Algo con manual. Eso é, manual. Tamén hai compás, marca aquí nordeste. Tamén é unha pista tamén, hai que ter en conta. Eso un día en persona explícasme, vale, o da brújula, por ni puta idea. Bueno, a ver, que dice que a foto está mirando cara ao nordeste, máis ou menos. Orientación, así que o mar, se está ali, está o mar cara ao norte. Sí, bueno. Pode ser marina de frente ou ver estranxeiro, que sei. Ampefi se marcou. Oi. Para meternos presión. Pode ser tamén. Está nublado, non? Está nublado. 15 segundos. Pablo vai tirar. Aquí. El maestro, claro. Por probar. ¡Qué puta! Joder, aquí esto. Ostras. Era en Bayona. Aquí se había ese nordeste, por eso o mar estaba nordeste. Uy, hai un empate, cuidado.
Hai empate, sí. Ostras, que curioso tamén que con a puntuación desta que haxa un empate, non? Sí. Que haxa empate e queda unha rolda. Ollo isto, Está moi A ver, se esta fora a quinta, o administrador aquí, como decide? Aquí a Como puntuación. damos a puntuación aos dous, creo que está posto así. Así que sería 40 puntos para os dous. Nese caso. Pode suceder, claro, se sucede se é un 5K, non? Na última, pero nesta mapa é difícil conseguir o 5K. E imos ver, entón, aí, desempatar entre Dani e Taco está a cousa. Se facemos os 5K Taco e máis eu, volvemos a empatar, non pasa nada. Exactamente, empatades, entón, a Pode penaltis, ser, como di imagínate por que aí. sale aí a puta praza do Obradoiro. Pode ser tamén, non? De todo o territorio galego que saia un sitio así. A ver onde sai. Di aí a penaltis, que hai que xogar a Farún, propón xogar a penaltis. Estamos aí. A ver. Outra urbana, mira, saiu toda Galicia, saiu prácticamente todo urbano. Sí. Ostras. Vou mirar aquí, vou mirar as normas que pusemos, xa que estamos aquí con este caso que non se esperaba. Confías no empate cos 5K, non? Sí, estou confiando tanto que xa estou mirando as bases que pusen algo así. Caso de empate, creo que puse. Caso de empate. Pusen aquí, se en caso de empate nunha partida outorgaránse a mesma puntuación as 2, 3 ou máis xogadoras. Así que sería... Facemos así. Pode ser... Teño dudas, A mellor por un metro, ollo, No, por eso teño dudas. Non que me está jodendo. En caso de empate, duelo al alba. Di Farón aí, no chat. Me la juego. Segundos, 9, 8, 7. A min recordaronme a algunhas escaleras que hai ali ao fondo, pero... Sí, a min tamén. Saliu outro día. Saiu outro día, non? Está ben sonaba esta ubicación, sí. Ou se non era a próxima pegada. Sí, bueno, próxima, porque foi onde dixen eu outro día que estaba cerca de Esquerda Unida. Efectivamente, sí, por aí. Bueno, pois aí foi que Dani tamén valeulle tamén para sumar os puntos suficientes para ponerse en primeiro. Farún día, eu estou a 300 metros de aí, así que Farún casi sai na foto. Moi ben, pois Dani leva os 40 puntos. Ala, que enchufado. Segunda semana que gano da foto fixa, non digo máis. 320 puntos leva Dani xa, Taco suma 20 por estar segundo, 36, 10 puntos para Ampefi, 297, e Pablo 2 puntos, sumamos a Pablo 335. Pois agora mesmo esta clasificación así: Pablo primeiro 335, Dani segundo 320, Ampefi terceiro 297. Están sumando puntos Taco, que se leva 36, e bueno, son os postos que están cambiando últimamente. Moi ben, terminar partida. A partida aí está Dani, que gañou Dani nesta partida complicada. Imos a ruleta outra vez, a ver que nos di. Pero, no caso que non se pode repetir, a ruleta non permite repetir o mesmo, así que toda Galiza, hoxe, de momento, xa imos servidos do mapa de... Compartimos pestana, imos darlle a ruleta a ver cal é a seguinte partida, pero xa partida normal de movimento, de zoom e de todo isto. Escoliñas. Arquitectura galega do século XIX. Bueno. Edificios civis e religiosos do século XIX. Por lo menos non vai ser no medio do campo, non vai ser no medio dos eucaliptos, non? Como se pasa o profe coas preguntas complicadas. Isto non entraba no exame, non? O temario non avisou o profe antes. Madre mía. Aquí nos ten manía. Madre mía. Vamos a ver, imos cambiar aquí a configuración, senón volvemos con movimento, panorámica, zoom. Cambiamos mapa, a ver se o topo, que es que non o xogamos aínda ningún día. Toda galega. Aquí está. Vale, se configuración se cambie, certo?
Invitamos, copiar, por si acaso alguén quere entrar. E xogamos. A ver que vos parece, se difícil ou fácil. Eu creo que non vai ser moi difícil. Dame a sensación. Se saber. Ahora vedes. Tamén entra Ninjun a xogar, moi ben. Así que incorporamos aí novos xogadores. Somos máis, mira, xa estamos, non que xogamos tantos, Ata 100 que caben 100 na partida. Máis de 100 non cabe, pero bueno, non creo que teñamos ese problema de que veñan 100 persoas. Ai, Dios, que non lle digo. Edificios Bueno, do século XIX. Isto saquei de algún libro. bueno. Hai algunha cousa Hai familiar? cousas aquí, sí, vedes, ides identificar. Xa va a salir esta na anterior. Empatades. O caso é arrimarlle ben agora. Claro, porque exactamente, se o sabe un, quizás tamén o saben os demais. Eu estáme pasando o mesmo do outro día, non atopo a puta plaza. Outra vez, Si, se xa cho marca aí desde lonxe, Pois non a vexo, xurucho. Isto que está. Ten que ser... Vale, atopei, né? Puta madre. Ten que ser... aquí. A ver, dese este edificio que estamos vendo aquí, o que é propiamente do 19, claro. Por iso aparece ao principio enfocado a cara aí, porque os outros non serán do 19, serán anteriores. Bueno, imos ver quen se aproxima máis a este lugar. Estamos aquí en Compostela, Santiago de Compostela. Bueno, fostes todos aquí, estamos en San Martín Pinario, non? O que sería aí grande. Catedral, Arzobispado. Arzobispado de Santiago de Compostela, ese edificio que había diante. Dani, Pablo, Ampefi, Taco, 5.000. Ninjun aí foi outro sitio, por eso sumou menos puntos. De momento, os 4 primeiros en 5K. Todo o mundo xa chegou o suficiente como para non perder puntos. Salvo Ninjun, que acaba de entrar tamén. E imos coa segunda. Outro edificio, sí, vamos a ver. Teño por aquí un documento cos edificios. Hostia. Ai, Dios. Home, é que é unha cousa... Pablo está moi calado, non sei se non sabrá. Non di nada, Todo lle apunto, joder. Todo lle apunto, pero cuidado, 5K todo dicía, por iso gustan máis os mapas satélites. máis que estes. E ora? E ora onde picamos? Ainda podes. Home, Non é fácil dar cos sitios exacto, Cago en diablo. dentro dun área, digamos, perimetrada. Estábamos en Lugo, creo que é un colexio hoxe en día, non? Este é un colexio... Sí que é, sí. Que colexio é este? San Froilán, chamase así o colexio, non? Non sei, pero é un privado. Sí, privado, sí. O edificio debía ser un colexio antigo ou algo. Sí, teño visto por aí alguna vez. Así que estábamos en Lugo esta vez. Pablo sigue co 5K, outro 5K, por iso leva 10.000 puntos. Dani segundo, Ampefi terceiro, Taco e Ninjun. Non lle foi o clic aí a Taco, non lle foi nesta vez, por iso quedou nos 5 de antes. Vaya, non entrou a guess de Taco. Pois a ver se na seguinte pode entrar. Está así, que ves que é unha igrexa moderna, por lo menos... Vai, pila de carteles gigantes ali da Xunta de Galicia, madre da vida. Aí, sí. Aí sí, ostras. É que venden aí. Que quede claro que é asunto de Galicia. En cartéis, Jesús.
O orzamento foi sen cartéis, Un poquito exagerada la cosa. Vamos a ver aquí, datos. Unha igrexa por aquí. Había unha cousa. Eu non vexo nada, non teño nin idea de onde está Vale. isto. Entón, este está aquí. Encima isto non anda. E ten que ser por aí. Ten que ser aquí. Yo la voy a cagar mucho. Por gracias a Pablo que deu unha pista boa, Eu? Sí, A que pista din? os carteles da Xunta. Pois... Hostia, pois non me dejei moito tampouco. Moi ben, era E Lourizán, os non? placeres. Lourizán. O día de Placeres por aí, Lourizán, sí. Estaba buscando aquí o dato da referencia. Igrexa de Santo André de Lourizán. O arquitecto foi Domingo Rodríguez Sesmero, que fixo moitas obras tamén na zona, parecidas, tamén na zona de Pontevedra, na zona da Coruña. Ese arquitecto do século XIX. Así que estábamos aí nesa parte de Pontevedra. Moi ben, Dani sigue en cabeza, por diante da Ampefi, pero bueno, con poucos puntiños, como vedes. Pablo tamén está a pouco, está desos tres bastante igualados, despois Ventaco e Ninju. E faltan dúas localizacións. 2 edificios máis. 2 edificios máis. Cago na vida, tocou a lotería. Ui, madre mía. Típicamente século XIX. Sí, moi ben, vos conocedes esta cidade, eu non teño problema. Home, hai algo que é moi obvio, Sí, hai pista, verdad? Hai unha pista por aí. Hostia, nunca vireu isto. Anda. Mira ti. O caso en contalo. Ahora. No, eu non sei onde está, quero dicir. Si eu sei, Pero pero non. que agora. Deserto. Hostia, Ai, pero tamén está aquí o Bel. Oh. Que non bonito. encontro. Ai, O mamá. centro de R esa quedou último. Sí. A ver. Cando hai moi igualado, pues pasa eso. Vámonos a calmar, que me estou pondo nervioso. Que non o encontro, fora coñas. Mellor, Ai. eu vou tirar o show porque non sei. Voulle dar aí, pero... Ben. Pero eu pensei, ese dinosaurio non estaba nun sitio máis grande? Ou é que hai moitos dinosaurios por aí? Parece que sempre estivo aí, creo. Vou tirar e non encontrei. Vale, Va, pois... Tiro confía aí na cerca, forza. pero... Non tirete cerca. Non. Era aquí final de Príncipe, non? Príncipe Porta do Sol, Praza do Porta do Sol, realmente. Está aí no certo que está por aí. Praza da Princesa, Porta do Sol, centro de Vigo, verdade? Vale, Ampefi aí... Pois Ampefi aproveitou aí iso. Ampefi non se lle pode dar unha oportunidade, porque aproveita as oportunidades. Puxos en cabeza. Dani segundo, Pablo terceiro, Taco, Ninjun. Moi ben. Queda unha. Tamén está, ainda así sigue bastante igualado a cousa, Estamos aí en poucos puntos. Tantos puntinos, casi. Outro edificio de vivendas, tamén do século XIX, finais do XIX, penso. Vale. Vou mirar os datos. Esta Pablo sabe. Ainda fun outro día ali nunhas asignaturas. Ves? Eu xa sabía que ibas a vela. Pero sabes que vou ter o problema da outra vez. Bueno, non, que ahora sei onde está a catedral. Espera, a ver. Xa a topo. Vale, e ahora para que lado é? Esa é unha boa pregunta. Se seguimos hasta... Se nos ponemos así... Dixestes que sempre para a esquerda, non? Sempre. Eso non hai dúbida. É un edificio de 1856, ese edificio que aparece aí. Metade do século XIX. Aí hai un garaxe que ten unha columna falsa. Aí vai. Ala.
Vale, allá está esto. Praza de Cervantes e Ampefi aí aproximouse, creo que é Ampefi primeiro, verdade? Ampefi por 24 puntiños, Ampefi primeiro, Dani segundo, Pablo terceiro, Taco, Ninju. Moi ben, así foi como quedou esta partida, sumamos os puntos. Xa é hora tamén de que ganara Ampefi, que o xe está fora o seu chaval, Ampefi 317. Vale. Por fallar a de Vigo, Dani suma 10, 330. Pablo suma 5, 340. Esta cousa aquí super igualada. Taco 1,37. Despois reviso, pero creo que está ben así. Líder Pablo 340. Segundo Dani 330. Terceiro Ampefi 317. E despois ven Sorse 71, Iago 80, Adranciño 20, bueno, antes do Taco que ten 37, bueno, hai cambios aí, sobre todo porque Taco está sumando puntos. Moi ben, esta cousa aí, entre os tres, moi igualada. Ampefi chegou hoxe con gañas de recuperar o tempo perdido. Notouse. Ruleta. Imos a ruleta, a ver que nos di a ruleta. Ruleta, onde teño a ruleta? Onde está a ruleta? Teño tantas cousas abertas que xa... Vale, esto xa estaba. Temos a ruleta. Bueno, esta xa xogamos, así que xa coñecemos o de casas do Concello de Galiza, así que mapa coñecido. Vale. Nin fácil nin difícil, creo. Bueno, depende. Bueno, depende de que haya, non? Que se aparece o letreiro do sitio, Concello de tal sitio, pois mellor. Vale. Compartimos. Terminamos partida. Corrientes, Ampefi, vale. Cambiamos mapa. Este mapa que sempre me costa topalo. Concello, creo que era. Sí, Porque era casas do singular. Concello. En singular, exactamente. Aí está. Moi ben. Correcto. A ver se non se repite, porque este xa xogamos varias veces. De feito, repetiuse algún. O de Toen. O de Toen, exactamente. O de Toen saiu 2 veces, así que xa nos quedou aí grabado. Bueno, Pero se pode volver a salir, que non pasa nada. Pois a veces sai así, seguramente, por casualidade volve a sair o mesmo. Vale, aí estamos. Iniciar partida. Taco pon aí cara de sorpresa. Está o Concello aí. Concello, está aí ao fondo, este, aquí. Que pasa que, claro, está o Concello e o Centro de Saúde pegados. Onde está o Concello? O Concello ainda non... Aí é eso de aí atrás. É iso de aí. Onde está o Concello? Aí, que se está vendo aí. Está pegado ao Centro vale, de Saúde. vale. Eu vexo aí Centro de Saúde, eu pero que me estás contando. Pero non se ve. Nada, a primeira complicada. Que para arriba non pode ir. Ai. Para arriba non, pero para baixo, quizás sí, por aquí. A ver, por aí. Hostia. Cuidado, Hai un castiñeiro. Eu non vexo nada máis. Ampefi marchou, non sabía. Ampefi dice, despois de gañar esta teño que deixar. Bueno, pues nada. Hostia, un supermercado Honda. Que cojones é isto? Honda. Honda, pero... Honda Unha marca Honda. Ai, Dios, pero eu non sei onde... Boa, pois o show, tú. Ala. Eu pompei moito, né? Hostia. Honda, pois era en... Que, Sarreaus. Sarreaus. Concello de Había un Sarreaus. cartelote abaixo na carretera. Que puña. Eu mira, viví mira. aí, colega. Non me lo puedo creer. É verdade, que comentaras outro día, Pablo, sí. Cando saiu do entroido. Sí, sí. Saiu Sarreaus. Pero bueno, non me sonaba de nada de todo iso. O sea, bueno, Dani 5K, claro, con moita vantaxe cos demais, Pablo, segundo, Taco, Niño. Así que colleu vantaxe Dani nesta partida. Segundo Concello, segunda casa do Concello. Chacho. Que salen hoxe todas difíciles. Pero Porque sai como brillante, non? Sai como a imaxe como queimada. Está aí. Pero son cousas moi modernas aquí. Aquí é un pouco raro. O edificio parece da Unión Europea.
Non se ve nada. Bueno, pero hai pistas por aí, hai cartéis. Hai cartéis e por aquí parece que hai un cole, un instituto ou algo, bueno. Vale. E agora encontra tío concello. Oh, Dios. Este vais un deses que, sabes, a localidade está nun sitio, o concello, pois vai de todo saber. Pode ser. A estrada é bastante ancha, non? Bueno, porque ten aquí para aparcar os buses, claro, dese instituto. A ver onde estamos. Oh, Pero isto é Cenlle. Estamos en Cenlle, provincia de Ourense, concello de Cenlle. Claro, dun lado está o concello de Cenlle, do outro lado está o CEIP Carmen García Carrasco e o campo de fútbol tamén do Cenlle. hostia, pero hai dos concellos, entón. Por que eu pinchei ao lado dun concello? Sí, Sí. Creo tamén a que mellor casa do concello tamén, sí. sí. Eu vi un caso do concello e Tens razón, pinchei. sí, ostras, mira que isto sí que é un fake, aquí, como pode ser? Deume. O concello de Cenlle, que hayas aquí. Claro, eu mandeime abaixo na Claro. nacional. Claro, aquí pon concello de Cenlle, tens razón. Troleo de Google debe ser, máis que de Yoguesas. Bueno, eso, ainda así Dani primeiro, Pablo segundo, Taco terceiro, Dinho un cuarto. Perdín 400 puntos, así ao Eso tonto. sí, por culpa desa cousa perdes 400 puntos, Hai que demandar a Google. Sí. Ronda 3. Ronda 3. Ai, como me sabe, señora. Non sei se saiu, Se non saliu isto, saliu algo dali. Sí, eu non sei O mellor o concello non, Pode que sí. E ahora onde es? Ben sóname. Non debe estar moi longe de onde antes. Home, depende o que lle chames longe. Eu a zona seina, pero non a encontro. Ten que estar por aquí. Ninho se marcou. Igual sí que saliu o concello, porque ahora acabo de ver aquí un sitio. A mí soame que sí. Creo que sí. Ai, É dicir, sí, Creo que sí, porque creo que comentara eu algo deste sitio despois, creo. sí, algo deso. Vou picar aquí, pero con dudas. Pero debe ser outra cousa, debe ser como unha praza ou algo, unha praza ou unha... Si algo, sí. Non era o concello propiamente. a mí non me sobe nada. Estábamos en Carballero, que é cerca de Monforte, non? Por aí, bueno, Monforte, máis oeste de Monforte, Chantada. Eu creo que este saliu o concello porque faláramos que era un dos sitios estos que o concello está nun sitio distinto do que a vila principal. Pode ser, sí, destes exemplos que hai varios así. Ou falamos tamén de aquí da Praza Víctor Portomeño, que falamos que foi conselleiro. Me soame tamén comentáramos isto. Pode ser tamén, pode ser. Pode ser, ou unha cousa que pasa. Bueno, independentemente disso, aí marcastes, tratando de buscar o sitio. David, tes un encapuchado detrás que che está roubando libros. Era un fantasma, pero un fantasma vivo. E eu dicindo, que teño detrás? Que pasou? Entra no directo, Algúns entran no directo sin permiso. Dani primeiro, Taco segundo, Pablo, Dani con bastante vantaxe, Ninju cuarto. Vale, moi ben. Seguinte Ai, que concello. bonito. Este é moi bonito. Hostia, que guai. Que guai este. O artista de Ourense, creo. E o de Bane, este non? Sí, o Mon de Ban. De Bane, sí, de Bane, sí. Sí, porque Que pasa, que solo sale Ourense o show? Hoxe é o día de Ourense. O mellor non é Ourense, non sei se o artista. Non é Ourense cidade, pero... Bueno, pero mira, sí. Aí poñía Deputación de Ourense, non sei. Sí, correcto, sí. Non me digas onde Vale, é. ahora Aquí sí tamén sei hai. Vamos. Hai pistas aí alrededor, Hai moitos murais por aquí.
Hai pistas ao rededor, dicen, de verdade. Sí, aquí hai unha, mira. Sin moverme, eu dando simplemente un xiro. Non lle des pistas, que senón... Hai que pista é un transformador. É que é a típica casa de transformador deste sitio. É un estilo propio, sí. A fantasma que te decía aquí. Ya non se pode andar tanto pola rúa. A fantasma que se cultiva. Sí, non sei que libro andaba buscando. Que libro andaba buscando? ¿Quién yo? Sí, ti. No sé, estaba buscando as miñas gafas de sol. A gafas de sol buscaba, non buscabas libros. Me parece a mí raro. Adiós, casi non chego, Al límite, no límite. Estábamos en Amoeiro, Concello de Amoeiro. Ponía por aí algo de Amoeiro. Puña primeiro alcalde, non sei que, non? Castor Sánchez, creo que ponía, ¿no? Algo así. Castor Sánchez o algo así. Sí, pone ahí el primer alcalde de Amoeiro. Bueno, cerquilla de Ourense, realmente. No muy longe de Ourense. Vale, Dani Cabeza con 19.500, Pablo 13.000, Taco 11.000. Foi a ronda de concellos de Ourense, casi. Casi sí, ¿eh? Queda só un, a ver si tamén é Ourense. A ver, onde é este? Que concello é este? É onde está o concello, digo eu. Aí onde están as bandeiras. O que pasa é que tamén a foto, a veces, co coche de Google, cando é así a última hora do día, saen as fotos. Vexo. Ah, están aí. Están ali, sí, están aí. Hai unha praza aquí. Hai como un reloxo no medio, parece o Big Ben. Hai... Que alguna leche. É grande este sitio. Hai unha columna aí que estorba moito. Pues le voy a cagar en esta última. Te la voy a cagar porque no sé. Ah, mira, é recente a foto, porque aparece aquí Ana Pontón agora de... Isto é destes días, Están os cartéis electorais. Aquí a Galicia que funciona. Exactamente. Tamén está por aí, sí. Vale, está nesta rúa... Ah, bueno, sí, parece que funciona BNG de baixo, mira, está ben. Anda, mira que sitio es. Mira o que vai ser. Pois, E o concello onde está? Sí, é o sitio... onde está iso? Non o topo. Bueno, pois aquí porque non o topei Arteixo. Me cago en mis malas. Tira pa Ourense, que malo será. No, tío. Non Arteixo. Sí, pero Laracha, claro, porque tamén pasa o mesmo, non? Laracha, non? É Laracha, non Arteixo. Era na Laracha, sí, Era había na Laracha, sí, había ao un lado coche de que puña Concello da Laracha. Concello de Laracha. O Arteixo está ao lado tamén, sí, o edificio de Arteixo tamén saiu alguna vez noutros xogos que temos xogado no Concello de Arteixo. Así que isto era a Laracha. Moi ben, pois Dani primeiro, Pablo segundo, Taco e Ninju. Ese foi o resultado desta partida. Sumamos os puntos, Dani 350, suma 20. Pablo 350, empate. Ahora hemos estado desempatados os dous, 350. Taco suma 5 puntos, se leva 42, e Ninju suma un punto, creo que o primeiro de Ninju tamén nesta partida. Así que agora mesmo estamos 350 Pablo, 350 Dani, 317 Ampefi, os tres primeiros. Reza, Dani, reza para que non me toque, porque non me toque de tribunal te vas a cagar. No, o meu tribunal non pode ser, así que non pasa nada. Nada, non asustas. Vale, mira, eu podo ser calquera cousa. Moi ben. Pois imos coa seguinte, non sei se será a última partida, quizás última ou penúltima. Probablemente última, porque son esas 9:15. Esas foron suficientes. Imos ver cal é este último mapa de hoxe. Coliñas? Voltas, sigue dando voltas. Dille moi forte a roda. Vale, outra repetida tamén. Bibliotecas, librerías, editoriais, fai un año fallo. A esta costoume moito outro día. Sí. É moi chunga. Sí, aparecía... Bueno, espero que non se repita. Aparecían algunha por aí. É que casi todos están por aí polo sur, joder. Hombre, non sei, por o centro tamén. En Santiago creo que tamén hai algunhas. Bueno, estaba pensando en editoriais. Editoriais sí, claro. Editoriais sí, certo. Imos coller entón o mapa.
Estou nervioso porque me vai pasar. Que va. Outro día está deuseme moi mal, Sí. Sí. Bueno, a ver esta vez. A ver qué pasa nesta. Cal vai ser o desempate. Eu que os libros sempre os compro no mesmo sitio, entón... Claro, ten que sair esa. Quítesme de aire das letras da Llariz e xa me jodiche. Pois a mellor está no mapa, non digo nada. Pode que estea. Pode estar, a mellor aparece. Mira, falaches e por aí aparece. Así que pode ser, pode surtir esa opción. Moi ben. Pois damos esa. Iniciar partida. Bibliotecas, librarías, editoriais galegas. Joder. No, sí, edicións positivas, aquí está, edicións, editorial sobre todo de poesía actual. Pero eu non vi un edificio ainda. Sí, por aquí. Non vos aparece o edificio? Sí. Estou no vendo na tua retransmisión, pero... está aquí. Tardou en cargar aí casi. Hostia. Eu sei que estes teñen varios libros dunha zona, pero isto pareceme outra. Non. Sí, eu teño por aquí algún libro desta editorial. Sí, Pero creo que teñen prácticamente todo de poesía. Os Sí. que teño son de poesía. Os que teño tamén. Teño un par deles. Creo que está centrado en poesía únicamente. Non sei que zona é esta. E digo, isto que é? Bueno, teñen algunhas cousas máis, aparte de poesía, pero creo que o que máis fama lles deu sempre foi a poesía nesta editora. Vese o reflexo do coche de Google, víase pasar. Bueno, estábamos en Santiago outra vez. Santiago, que rúa esta? Rúa das Carretas. Rúa das Carretas. Me vai ben cara oeste. Ali por debaixo da catedral. Sí, pola parte de atrás bueno, sí, pola parte de abaixo da catedral. Sí, aquí está. Claro, é onde funciona. Hostia. Isto está dos Reis Católicos, non? Por aquí, sempre está Praza do Obradoiro. Non é por ese Obradoiro, por aquí, a rúa que vai por debaixo. Llama que está a policía ali á izquierda. Obviamente, por aí era. Bueno, a ver. Por baixo. Taco primeiro, 4.976, Pablo segundo, poquinha diferencia, Ninju, estades todos aí en poucos puntos, como é lógico, porque estades todos en Santiago. Estades casi como un empate técnico. Seguinte sitio, librería, biblioteca, editora. Libros, que libros son este? Librería, unha librería que hai aquí nesta... Libros Ceao. Creo que pon Cao, non? Cao ou Ceao? Vale. Creo que Cao. Se dice que xa querías tirar para o Ceao, non librería aquí no polígono do Ceao, non sabía. Muita pedra, pode ser un polígono. Hai un doner que va tamén. Sí, tamén. Parece Santiago, pero que non atopo nada conocido. Hostia, tío. Yo, non é Santiago. Hai dous kebabs. Madre mía. Isto é Turquía, así que será Coruña ou así. No, ainda tuve un ano moito por aí. Ten que ser, ten que ser. Deste lado de aquí. Vale. Bueno, a ver se vai por aí, non sei onde é exactamente. Cultural, sabes? Cultural. Pasa que non sei a zona. Bueno, aí no último segundo estábamos en Pontevedra, é a zona bella de Pontevedra, aquí está o Pazo de Mugartegui, por aquí cerca, non? Librería Cao. Aquí está tamén a estatua de Valle Inclán, non? Por aquí. Bueno, é a zona bella de Pontevedra, Praza da Leña non está moi lonxe. Eu, gracias que fun para baixo, chego ir para arriba non daría Santiago, Sí. Viches aí que non era Santiago, non? Había algo que se chamaba Ponte Música ou algo así. Ponte Música, sí. Era unha pista boa. Unha pista boa.
Pablo primeiro, Dani segundo, Taco, Ninjun, Ampefi, que anda tamén por aí. Ampefi volveu, Ampefi. Ui, que falso! Lo remonte. Pasa que leva aí... A remontada ten que ser complicada, porque leva un áreas menos. Rolda 3. Outra libraría máis galega. Voltei xusto a tempo de Ampefi. A min todo me parece Santiago. Pois nada, vou andar outro pouco, a ver. Non manda un carallo encima. Aí ves o coche de Google reflexado como é a cámara de Google. Hola, moi fea. Pois é moi fea. Isto que é, tío? Non teño idea do que é esta. Eu sei a provincia, pero... Eu nin a provincia sei. Ainda menos mal. Quedan 30 segundos e non sei nada. Sí. Esta... A ver... E os teléfonos que vexo son todos móviles. Claro, é que pasa agora, que tanto móvil que xa o prefiso... Bueno, eu creo que atopei... Hostia, a sede do PP. Me cago en... Había que ir pola esquerda, non pola dereita, Era Noia, non? PP de Noia, estaba aí. Noia. Pois era aquí en Noia, Non parecías, Parecía Santiago ou Pontevedra, algo así. Sí. Pero a Rúa do Comercio de Noia. Así que... Eu gracias que vi un cartel gigantísimo amarelo que poñía non sei que noia. Digo, hostia. Non topaste aí. Moi ben. Pues Pablo sigue en cabeza, pero bueno, Dani moi cerquiña, e Taco tamén ven por detrás, e Ninjun, Ampefi esta vez non lle deu a guess. Seguinte, cuarta, penúltima de hoxe, penúltima desta partida, penúltima da xornada, penúltimo sitio. Onde está aquí libre? Non parece, pero hai aí a Superboc. No, aquí. No. Parece, sí, bueno, Consorcio Editorial Galego. Sí, é que é a sede realmente do consorcio, pero hai algunhas pistas alrededor que son as que poden salvar. Hai un cartel de Adif, pero non pon nada máis. Non pon nada. O consorcio que engloba, creo que 3 editoriais ou máis. Ope. E agora para que la vou? Igual. Ai, Dios. E isto é un polígono, non? Sí, é un polígono como se fose un almacén, pero bueno, é aí onde está a sede do consorcio. Estaba tratando de mirar que editoriais se inclúe, pero bueno, sí, moitas máis, moitas están dentro do consorcio, unha chea delas, unha parte do consorcio. Eu non sei, non teño ni paja de idea. Redondela, creo, non? Redondela. Poña aí, había unha estación aí que me confundiu. Aí, moi ben, pois sí, estación de Redondela e había outra, aí a da Picota, que é onde piquei eu. Claro, había 2 estacións aí. Bueno, era Redondela, Dani primeiro, Taco segundo, Pablo terceiro, Ampefi cuarto. Ui, isto pode costar o liderato, Sí. Esta Redondela pode ser a clave. O liderado desta vez, así que... Vou chorar toda a noite, me cago na virgen. Última, aínda queda unha. Non sei de Ourense. Para arreglar, non? No, Mestura, mira, unha librería con nome galego. Que non hai tantas, como debería haber máis. Mestura. Libraría Mestura. A moverse. Carrefour. A moverse por aí. Carrefour. Fertimón. Pero que é isto? Tía, este edificio grande ten que ser algo. Pero non pon. Eu creo que tamén ten un edificio grande. Onde hai un coche de correos, non? O coche de correo non o vin, pero... Hostia, que non sei onde é,
Pois, aquí está a clave da xornada de hoxe. Eu tampouco, pode estar tranquilo, pero joder. Mima. Sorpaso de Farón, de antes. Como sorpaso. Ai. Os 20 puntiños, a ver quen os leva. Non teño ni idea. Foam Party. E isto que é? Buah, pois non sei onde é. Non saberás, non. Pues aí, confiar que outros tampouco saiban. Eu vou tirar por aí porque é cerca de aí, pero non sei onde está. Mi madriña. Isto é onde C. En C. Dios, mira onde tirei eu C, chaval. Madre da virgen, non lle digades a naide. Non o miramos. Taco, primeiro, pusos en cabeza ao final, Taco. Mira, Taco consigo aquí aproximarse. Tamén Ampefi, pero bueno, Ampefi va aí tamén de desvantaxe. Así que Taco, primeira partida que gaña. Moi ben para Taco, suma 20 puntos. Tiña 42, queda con 62. 10 puntos para Dani, 360. 5 puntos Pablo, 355. E un punto para Ampefi, 318. Así que da clasificación, entón, en cabeza e cambio de líder. Dani vai de primeiro, 360, pero Pablo moi cerquiña con 355, Ampefi 318. Despois ven Iago Gordillo con 80, Sorse 71, Taco 62, Adranciño 20, Dos do Rei 15, José LV 10 e Vainilla 2 e Ninjun 1 tamén. Que tamén tiña un punto da anterior. Pois estivo emocionante, esta cousa moi igualada, moi emocionante, moi entretido, así que parabéns a todas as persoas que estiveron aquí xogando. A próxima xornada, un día que non poida Dani, vale? Sin problema. Hai que mirar no seu horario. Voume aficionar a xogar co ordenador, É moito mellor, que sei. O do móvil non convence, non? Pero hoxe porque estou na casa en Ourense, cando estou en Colleredo non teño wifi e o ordenador vai me petado. Claro. Pero que a diferenza de experiencia de xogar unha cousa con outra cambia moito. O mapa máis grande, claro. Sobre todo para picar en sitios así exactos e tal. Sí, para o mapa sobre todo. Sí. É así. Bueno, pues nada, o que decimos sempre, gracias por vir, porque se non ten sentido, sin vos non habería liga nin nada. Vémonos na seguinte, que será os xoves que ven. Vale. Os xoves xa estaremos en mes de marzo, porque xa acabamos este mes de febreiro, mes de marzo, imos xogar partidas máis, así que imos manter isto da ruleta e imos ver como avanza a clasificación. Genial. Acordo? Veña, chao. Boa noite a vos, a Dani, Pablo, boa noite tamén a xente que estaba polo chat, Farún, Naco, Ampefi, e os que estaban por aí. Parabéns e grazas, coidadevos moito, vémonos na seguinte. Boa noite. Chao. Viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. Viva Cruña, viva Lugo, viva Ourense, Pontevedra. E que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. E que vayan pra o carallo os ladróns da nosa terra. La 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 la. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Este pandeiro que toco por moito que repenique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. Non teñas medo que dalle, que de coiro de cacique. La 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 la. La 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 la.
Vigo para Choco Redondela, para Camarón.